Hai unha cantiga popular que di así: Quen me dera o verte sempre, 30 días cada mes, cada semana seu día, cada día súa vez. Habería moito que falar sobre o seu significado, pero hoxe interésanos pararnos na maneira de dicilo. Cada semana, seu día, cada día, súa vez. Moitos dirán que lle falta un artigo, que debería dicirse cada semana o seu día, cada día a súa vez. E si, esa é outra maneira de dicilo, correcta e moito máis estendida no galego de hoxe. Pero vexámola tradicional. Ao facermos unha distribución ou reparto, empregamos cada. Dálle un libro a cada neno. Dilles que collan un libro cada un. Pode levar cada un un libro. Con frecuencia, cada ou cada un combínase cos posesivos seu, súa, coma no refrán. Alí cada un tiña seu lugar. O que se quere dicir é que a cada persoa lle corresponde un lugar propio. Agarramos cada un seu pau. Cada un de nós colleu un pau, cada un tiña un pau seu. De aí naceron as formas cada an seu, cada an súa. Agarramos cada an seu pau, tiñan cada an súa frauta. Cada un unha, cada un a súa. As formas normativas son cada an seu, cada an súa, cada an seus, cada an súas. Hai outras variantes populares sen n, cada seu, cada o seu. O mapa de Galicia mostra que non todos os galegofalantes usan adoito unha destas formas compostas. Cada an seu, en vermello no mapa, está moi vizosa no occidente das provincias da Coruña e Pontevedra, onde ocupa unha gran área compacta de norte a sur, mais sen chegar á fronteira portuguesa. E, de feito, estas formas non existen en portugués. Na outra extrema, no oriente, entre Lugo e Asturias, hai tamén unha área considerable de uso de cada an seu. No resto de Galicia xa case non se usan, pois prefírense expresións equivalentes do tipo cada un o seu. Pero cada seu debeu de ocupar boa parte do centro de Galicia, formando pequenas áreas no extremo norte ou no sur de Lugo, porque como vemos no mapa aínda quedan aí restos dispersos. Cada an seu, cada an súa, cada an seus, cada an súas teñen o sabor da tradición e merecen conservarse ou recuperarse. Ben falado. Á que lle gustan moito os doces é unha En bono. Por elas subimos ao segundo piso. Escaleiras. Ves como sabes? Nunha lingua, os matices son o máis importante. Polo que acaban de escoitar, o refrán "despois de beber, cada quen dá o seu parecer", podiámolo transformar en "despois de beber, todos dan cada seu parecer". Pero din exactamente o mesmo. Si e non, porque cada quen dá o seu parecer non chega a afirmar que todos falen. Polo tanto, aí hai matices delicados. Póñolles outro exemplo. Non é o mesmo comer que comichar. Comichar é petiscar, é iso que agora se chama tomar un pincho. Pero claro, un petisco non é unha comida. Estes matices delicados son a salsa da lingua. E nós podémolos manipular incluso inconscientemente porque os aprendemos de pequeniños da boca dos nosos pais. Pero cando un estranxeiro ten que aprendelos e practicalos, resúltalle difícil, como nos resultan a nós difíciles os matices doutras linguas. E é que para comunicarse, unha lingua é sempre unha maquinaria de alta precisión. Abur.